O presidente das confrarías galegas trasladoulle ao comisario de Pesca europeo a situación do sector en Galicia e a súa postura ante a digitalización dos barcos de artes menores. O presidente da Federación Galega de Confrarías, o ribeirense José Antonio Pérez Xieira, trasladoulle as preocupacións do sector pesqueiro galego ao comisario de Medio Ambiente, Océanos e Pesca da Comisión Europea, Virginius Sinkevicius, aproveitando a visita que realizou a Galicia en setembro. Tuve a oportunidade de expresarlle, dixello o sentimento da flota gallega, non? Do que estábamos luchando, dos problemas que tiñamos con eso. Se lle explicou claramente que para nós eso era inviable, que era imposible, non? Do que viñamos dicindo todo o tempo, eu lle pedín permiso para lle entregar, cando acabara a miña intervención, entregarlle un dossier onde iba reflejado todo, as cartas que se mandaran aos eurodeputados, a carta que se lle mandara a él, onde iba todo con fotos, como se traballa o marisqueo, como se traballan as mariscadoras metidas na agua hasta o cuello, como traballan os percebeiros, como traballan a flota de artes menores da pesca, para que vira un pouco reflejado, non? Dixen que cando tuera tempo, pois, iba no avión, pois, que lle fora botando un vistazo a todo eso. Pérez Xieira trasladoulle que a frota de artes menores de Galicia non ve factible a súa digitalización polas condicións de traballo que hai no mar galego durante a meirande parte do ano. El me dixo que le apostaba pola digitalización, pero eu me dixo que ele estaba ao tanto de que en Inglaterra había 300 barcos de baixura que tiñan problemas para coller os datos. Eu lle dixen que a flota gallega solamente nós, como eu como a Federación Gallega, teño 3.800 embarcacións menores de 12 metros e a maioría sin puente de mando. Así como eu sabía que iba a ir ás Illas Cíes, mirar como estaba aquelo de visita, me alegrín, lle dixen que me alegraba de que entrara o sol, que estuvera o tempo, pero que aquí ao acabar este mes, aquí en Galicia hai moito frío, moito vento e moita chuvia. E os mariñeiros sin puente de mando, cando veñen do mar de traballar todos unidos a pincar, que as mans arruchadas non se van a poñer a retransmitir os datos cando se está facendo por duplicado, non? E dixo que tomaba nota. Outra petición que fixo o representante dos pescadores galegos foi a inclusión das confrarías como organizacións produtoras en Europa. Porque temos o problema ese. Cando as cofradías, todas as organizacións, todos copiaron das cofradías. As cofradías teñen gestión, comercialización, e fomos xa máis de 100 anos de historia que levamos facendo, que temos a parte traballadora e a parte armadora, non? Con a parte social e a parte industrial. Entonces, non sabíamos por que motivo, co fácil que era poñer organización de produtores e cofradías, ou cofradías e organización de produtores, non? Iso que tomaba nota, que non sabía, que tomaba nota, e iso é unha cousa, unha reivindicación moi importante, non para Galicia, senón para toda España, as cofradías que somos, non? As organizacións que levamos.